Bo día a todos e a todas. O vindeiro mes vai a facer 37 anos da entrada en funcionamento do primeiro tramo da AP9 entre Santiago Norte e Abarcala. Son 37 anos dunha historia que ten que ver coa aldraxe a un pobo, co robo continuado aos traballadores e traballadoras e tamén ás arcas públicas, de como gobernos continuos foron utilizando a AP9 como un mecanismo para dotar de financiamento e de capacidade económica a empresas privadas que hoxe continúan a sangrar non só a administración pública a través dos peaxes na sombra, senón tamén o conxunto de traballadores e profesionais que a diario se ven obligados a utilizar unha das autoestradas máis caras do conxunto do Estado, senón tamén incluso de Europa. É tanto así que, se somos capaces de ver a titularidade desta estrada, vemos como unha estrada que xa pagamos os galegos máis dunha vez, a día de hoxe, no seu 45% é propiedade dun fondo buitre. Dun fondo buitre americano que é capaz, ademais, de ser o mesmo fondo buitre que ten comprado as hipotecas de decenas de miles de cidadáns deste país e tamén do conxunto do Estado a través de Bankia. Por tanto, ao día de hoxe, a nosa autoestrada pertenece maioritariamente a un fondo buitre americano que está botando das súas casas a xente que non pode pagar as súas hipotecas. Por lo tanto, estamos ante unha das aldraxes máis absolutas da historia deste país. De como un elemento que é fundamental non só para a mobilidade das persoas, das mercadorías, sino para a nosa economía, que significa que é a única vía de enlace entre o norte e o sur con criterios, digamos, de seguridade e de capacidade de tempo, resulta que está sendo utilizada por un fondo buitre. Un goberno que entrega unha infraestructura fundamental a un fondo buitre, como se pode entender? Pois un goberno que dá de comer aos buitres. Un goberno que converte a cada unha das persoas que utiliza esta estrada en comida para ese fondo buitre, en elementos de extorsión económica para ese fondo buitre. E, por lo tanto, o primeiro que temos que decir é que hai que apoiar esta iniciativa, pero hai que apoiarla co obxectivo de ser capaces de recuperar para o público unha infraestructura que nunca debeu deixar de ser pública. Se isto non fora suficiente aldraxe, o que é máis aldraxe é que o conxunto de Itinere teña valorada esta autovía en 2.000 millóns de euros e o 25% desta autovía pertenece á banca. Que casualidade. 2.000 millóns de euros de valoración, 9.000 millóns de euros entregados do conxunto de todos os galegos e as galegas á banca para que a cambio sea capaz de seguir explotando esta autovía e, como digo, roubando directamente a cada un de nós. Por lo tanto, en términos económicos non hai xustificación posible para que a autovía non sexa galega e dos galegos. Non se pode explicar dende a ética política que esta autovía continúa sendo forma parte dos que roubaron a este país. Por unha parte, daqueles que provocaron a crise financiera e por outro, deses fondos buitres que continúan sangrando a cada un das persoas no conxunto do Estado, a través das autovías, a través das hipotecas, de todos os mecanismos posibles polos que se fixeron que esta crise signifique o maior atentado ás condicións económicas e sociais da maioría social. Pero logo de toda esta aldraxe temos unha autovía que reculle as condicións necesarias, que pode ser utilizada. Despois de toda esta aldraxe temos as peaxes máis caras do conxunto do Estado. Hoxe, ir dende Tui hasta a Coruña costa 17,85 euros, unha absoluta barbaridade. É dicir, hoxe é máis barato coller un avión en Lavacolla e ir a Frankfurt, que vale 14,99, que trasladarse dende Tui a Coruña. En términos económicos non se pode entender esta situación, salvo que a acción política estea dedicada a dreñar diñeiro de todos a aqueles que nos fan máis difícil o día a día. Pero non só eso, é un aldraxe para os traballadores que a teñen que utilizar como única alternativa diaria para ir ao seu posto de traballo. Decenas, miles de traballadores teñen que utilizar esa estrada para ir todos os días ao seu posto de traballo. Eu poño un exemplo. Caldas de Reis, Santiago de Compostela. Un tramo utilizado por profesionais públicos, por traballadores que teñen o seu posto de traballo en Santiago. 7,10 euros ida e volta cada traxecto. É dicir, en moitos casos chega a supoñer o 20% dos ingresos mensuais de unha familia o coste desta autoestrada. Por lo tanto, todo ese proceso de ser capaces de drenar dinheiro público ás empresas privadas significa pobreza, significa expolio do conxunto dos nosos cidadáns. Pero que ademais se lle permiten auténticas aberracións, retencións continuas sin que ninguén faga nada.
e que apenas non saben xestionar e non saben detectar aqueles momentos de picos de utilización da autoestrada para que sea capaz de absorber esta situación de picos de incremento de utilización? Pois ano tras ano estas colas se producen de forma continua, sin que ninguén faga nada. Eso sí, Feijóo, ese Feijóo que ahora dice que se vai ir para a empresa privada, ao mellor se vai para a empresa privada porque sabe que cando un perde o goberno autonómico sai toda a merda a reflotar. Ao mellor ese é o seu objetivo de irse para a empresa privada. Dice que sí, que vai a tomar medidas, pero veremos de novo, cando chegue Semana Santa, cando chegue o verán, como estas colas volverán a darse. Pero non só eso, é que nin siquiera somos capaces de xenerar emprego nunha infraestructura que sería capaz de dar moito emprego a este país. Un 2,5% de emprego se perde cada ano nesta infraestructura, porque son capaces de eliminar postos de traballo para introducir maquinitas de cobro que o único que significan é deixar a familia sin o seu posto de traballo. E que fai o goberno para eliminar todo isto, para traballar contra isto? Declaracións, declaracións tras declaracións. No 2007, Feijóo nesta mesma tribuna exixía a Xunta contundencia para recuperar a autoestrada para Galicia. Tamén no 2007 se dirixían ao goberno do Estado para que isto fose unha realidade. E máis, no 2009 poñían no seu programa que era un objetivo prioritario recuperar estos de estrada para Galicia. E que fixeron desde 2009 ata hoxe? Absolutamente nada. Declaración institucional tras declaración institucional. Por lo tanto, nos esperamos que o que hoxe se aprobe neste Parlamento sirva para algo. Que non sexa máis que o que habitualmente fai o goberno do Partido Popular ou o bipartidismo deste país, que son accións políticas hipócritas. Aprobar iniciativas que saben que non van salir de ningún caixón, que non van a ter ninguna practicidade para o conxunto de cidadáns deste país. Por lo tanto, hoxe, dende esta tribuna, reclamamos que non nos quedemos só na aprobación desta iniciativa tan necesaria, sino que se den os pasos suficientes para que sea unha realidade. Non valen excusas, non valen excusas. Non valen o que dicían os ministros do Partido Socialista, como o señor Pepe Blanco, ou os ministros do Partido Popular, que é unha autoestrada de interese público porque é de carácter internacional e, polo tanto, non se pode facer. Incumplen vostedes o Estatuto de Autonomía deste país que dice que debe de ser de carácter galego esa autoestrada. Porque é mentira que sea internacional, porque non chega a Portugal, porque en Portugal xa é a 55, non é a AP9. Por lo tanto, ni siquiera en eso son vostedes honestos coa súa realidade. Lles dá igual incumplir as leis. Bueno, é evidente, hoxe tivemos a desgracia de perdernos a comparecencia de Rita Barberá mentre estábamos neste Parlamento e aí se demostra como o Partido Popular entende o que é a lei e como entende que a lei está por encima de todo e por eso obligan a ciudadanía a cumplir a lei, pero o Partido Popular donde goberna e tamén no seu ámbito privado a incumple de forma continua. Por tanto, hoxe non venimos máis aquí que a pedirlles que cumplan o Estatuto de Autonomía. Somos tan radicais dende Ague que o noso obxectivo é que cumplan o Estatuto de Autonomía e que recuperen unha infraestructura que nunca debeu ser do Estado e, dende logo, nunca debeu ser privada. Pero, ademais, é que neste momento hai auténticos problemas gravísimos que teñen que darse solución. Se acumulan decenas de sentencias contra a AP9 pola falla de seguridade, pola falta de control de accesos á AP9, pola utilización de obstáculos na vía, pola utilización de asfalto pouco drenante que provoca saídas de vía continuas e, por tanto, tamén mortos. Hai sentencias xa nos xulgados de Caldas, de Vilagarcía, de Vigo, que condenan a AP9 polas fallas de seguridade. Tenemos que decir algo a ver se de unha vez por todas sabemos que vai a pasar co Ponte de Rande, porque levan máis de un ano sin saber que facer co Ponte de Rande. O mellor o problema é moito máis grave do que nos están contando. Ou que está pasando con esos centenares de vecinos que se teñen que concentrar casi todos os días en Chapela para defender os seus dereitos, para que se atenden as súas reivindicacións en cuanto a expropiacións ou en canto a, por exemplo, que unha autoestrada non acade coa vida dos escolares de un país que están sendo atacados no seu día a día porque conviven cun tráfico que fai imposible que teñan as súas clases en condicións de dignidade. Por lo tanto, é o momento de dar un paso adiante. Recuperemos para o país a autoestrada e demos o paso de que se nos volva o que é noso. Non podemos continuar pagando algo que non ten ningún sentido. Fíjense vostedes, as propias multinacionais recoñecen que o valor desta infraestructura que se vai a regalar ata o 2048 é de 2.000 millóns. Pero renglón seguido recoñecen que van a ingresar 9.500 millóns. É un desfalco, é un timo, é unha auténtica barbaridade que solamente se pode consentir se os que nos gobernan non gobernan para a maioría social, senón para esas empresas privadas ás que acabará chegando o presidente do goberno, por certo, no seu último mandato. Mas nada e moitas gracias. Gracias, señor Fajardo.